trátame o seu saúdo, agarimo, apertas, o seu desexo tamén de poder ter compartido connosco estas xornadas, esta celebración, esta festa dos 40 anos de Nova Escola Galega. E neste sentido pues, procedo a ler o texto que tan fermosamente escribiu e me remitiu. Bo día, tócame avalar o nomeamento de Santiago Veloso, troncoso como socio de honra de Nova Escola Galega, neste 40 aniversario, como recoñecemento a 40 anos de compromiso coa renovación pedagóxica, repartidos entre o magisterio primario e a docencia de lingua e literatura galega en secundaria. Este recoñecemento chega de coincidindo coa xubilación, o que resulta moi oportuno, pois é o peche dunha etapa profesional meritoria que dá paso a outra que agardamos tamén exitosa na difusión das boas prácticas realizadas e a transferencia das mesmas tamén nos ámbitos da formación permanente do profesorado ou da implementación do patrimonio cultural inmaterial do currículo. Do seu facer, destacaría unha dimensión individual e outra colectiva, como home que é partidario de facer tribo, procurando que o traballo en equipo multiplique o valor educativo dese traballo individual e illado que se fai en moitas obras do país e das comunidades lindantes, particularmente no norte de Portugal. No plano individual, dicir que Santiago Veloso é un home da raia, por iso fai honra do concepto portugués da xubilación. Está reformado, non aposentado. Cumpe a cada lado do Miño, subiu de Salceda de Caselas a Ourense para diplomar semestre na Escola de Magisterio e retomar as escolas do condado, o aire fresco dunha nova educación que ia reinventando en cada ano de exercicio profesional entre o 1983 e 1995, ano no que, despois de licenciarse en Filoloxía Galega, pasou por diversos institutos de Pontevedra ata xubilarse o pasado curso en terras de Turonio de Gondomar. Non lembro concretamente, dicir, cando coñecín personalmente, pero teño a imaxe daquel home detrás dunha cámara de vídeo, o símbolo da revolución tecnolóxica do momento, que ofrecía grandes posibilidades de aproveitamento educativo para cambiar a vida nas aulas, facendo o alumnado máis protagonista da súa aprendizaxe. Non se lle resistiron tampouco outros inventos posteriores, que Santiago non dudaba en combinar cos que xa eran ben coñecidos, pero seguían sendo útiles, consciente de que son ferramentas ao servizo da educación, pero non a súa finalidade. Véxase, senón, o magistral uso pedagóxico da radio, adaptada aos novos tempos do audiovisual, non dubidando en patentar mesmo o radiovisual. Pero iso xa ten moito a ver coa súa faceta colectiva. Rematarei con esta primeira etapa de boas prácticas individuais, subliñando que das súas cámaras e da súa mesa de montaxe saíron castrexos romanos na Escola de Mondariz, primeiro premio de vídeo escolar na televisión española, ou Os amores que o Miño separa, en Salvaterra Monsao, primeiro premio da televisión española, primeiro premio tamén de vídeo escolar da Xunta e primeiro premio ainda que de imaxe. Xa no ano 1995 colle forma a grande obra colectiva co protagonismo de Santiago, máis co mérito engadido de envolver cada vez a máis persoas, centros educativos e axentes socioculturais no seu proxecto. Non é necesario dicir que falo de Ponte nas Ondas. Os premios falan do valor da experiencia. Premio Valencia de Comunicación, Voces Xenerosos, Mellor Práctica Iberoamericana, Premio Ondas, recoñecemento, traballo con as linguas minorizadas, modelo de boas prácticas do patrimonio cultural e material, etc. A experiencia é da banda coñecida, debido aos libros, artigos, relatorios en congresos que ten producido ou traballos académicos nas universidades, ademais da súa presenza na prensa e na actualidade. Pódense destacar aínda os libros Coles do Atlántico, Na Ponte ou Meniños Cantores, artigos de revistas, nomeadamente na Revista Galega de Educación, no monográfico de Lusofonía, congresos da FENDA, do Patrimonio de Fronteiras e Identidades Baianas, de Pedagogía Social, de Historia da Educación, así como outros promovidos pola propia asociación,
como do ano 2010 sobre pontes de cultura, pontes de futuro, ou que está en marcha sobre patrimonio cultural e material e educación a celebrar en novembro deste ano. En todos estes traballos colectivos, a Santiago tocou de encaixar moitas pezas para que os proxectos saísen adiante. Por iso, é merecente deste recoñecemento de socio de honra de Nova Escola Galega, premio a toda unha trayectoria de promoción e de galeguización, na que camiñamos xuntas 40 anos, xuntos neste caso, eu non os teño ainda. Moitas grazas a todas e todos, grazas por permitirme a mí tamén ler este texto en nome de Xosé Manuel Cid. Parabéns, parabéns. Gracias. Obrigado, e cito a Antonio Danovo, ilustre pedagogo, e recomendamos un vídeo de 5 minutos falando do obrigado, do sentido que ten obrigado. Como decía Uxía, como decía Xosé Manuel Cid, síntome na tribo. Estou aquí na tribo porque todos formamos parte da tribo. Non sei, teño un vínculo moi especial con Nova Escola Galega, incluso antes de tender pontes con Nova Escola Galega, desde Ponte das Cunas, claro. Lembraba antes con Miguel, con Xosé, con Paco, con Manolo, os anos do Perimax, non? Eses anos nos que eu comezaba humildemente a traballar no audiovisual, cando as cámaras de vídeo eran a revolución, e aqueles Perimaxes para min marcaron como educador, non? E non sei se me meteron unhas ondas das que xa non din saído, non? Agora estou tendendo pontes, non? E con Nova Escola Galega hai moitos anos que levamos tendendo pontes, e ímolo seguir facendo, pero estou tamén moi centrado no inmaterial. Eu quedo co inmaterial deste ano, quedará para sempre. Obrigado, grazas.